Benvidos, amigas e amigos, á Festa dos Xerais. Benvidos un ano máis á Illa de San Simón. Este ano acompañados ca churra, pero algún ano tiña que ser. Estamos aquí para coñecer os gañadores ou gañadoras da 26ª edición do Premio Xerais de Novela, da 24ª do Premio Merlín de Literatura Infantil e da 4ª edición do Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Juvenil. Eu son Celia Torres, directora de promoción de Xerais e coordinadora destes premios. Gracias a todos vos por acompañarnos na Festa dos Xerais. Grazas aos membros dos tres xurados polo seu imparable traballo e dedicación. Grazas á Consellería de Cultura e Turismo e á Fundación Illa de San Simón pola axuda que nos proporcionaron para celebrar este acto. Grazas á Ámbito Cultural pola súa colaboración no Premio Xerais de Novela. E grazas tamén, un ano máis, ao Concello de Redondela, especialmente a súa Concellería de Cultura, que nos agasalla coa música. Lembraba Celso Emilio Ferreiro a importancia de falar a fala nai, a fala dos avós que temos mortos, e ser, co rostro erguido, mariñeiros, labregos da linguaxe, remo e arado, proa e rella sempre. Para que teñamos presente sempre estos versos de Celso Emilio Ferreiro, Xerais agasállanos este ano co reloxo en galego todo o tempo. Espero que vos guste. E como ven sendo habitual, a música forma parte da nosa festa. Este ano contamos co dúo Sobre Rodas. O dúo de zanfona Sobre Rodas nace a finais do 2006 para tocar o repertorio que ambos os componentes teñen en común. Ofertan unha nova proposta de interpretación musical, tanto popular como de autor, fundindo zanfonas e voces dende o punto de vista de dous músicos afeitos a tocar co seu instrumento cantares de cego e romances. Eles son Luis Correa, o Caruncho, e Carlos Doviso. Luis Correa, o Caruncho, militante activo da zanfona cantada, é un dos máis salientables referentes deste instrumento en Galicia. Neste momento exerce como mestre de zanfona na Escola Musical Tradicional de Lugo. Intérprete de cantares de cego, fai xirar o manubrio do seu instrumento con diferentes formacións. Carlos Doviso, luthier, constructor de zanfonas, compaxina o seu oficio musicando cantares de cego, a vez que toca en diferentes formacións musicais este instrumento. Ademais, participa na elaboración de materiais didácticos. Nesta primeira intervención van tocar Arada de Muxía e A Foliada de Baiona. Estes dous temas pertencen ao repertorio das laureadas corais Ruada e Cántigas da Terra. Elexiron estas dúas cantigas pola forte ligazón que teñen os mariñeiros en Galiza co mar e coa protección divina, facendo das súas pregarias versos e melodías que hoxe en día son un referente do noso patrimonio literario e musical. Con todos vostedes, o dúo Sobre Rodas.